Bueno, hombre. A ver si... Bueno, estaba funcionando mal. Humidity. Buenas tardes. Hola. Sí. No, pero sí.
Buenas noches. Damos comezo ao pleno ordinario do mes de xaneiro, primeiro do ano 2017, e o primeiro punto na orde do día son a aprobación das actas do 26, 30 de maio e 30 de xuño do 2016. Si teño algo que comentar sobre as actas. Non se envían as actas. Non as tenes. Eu creo que sí. Creo que sí. De todas formas, esos deberían avanzar por escrito. El escrito non teño, o mellor todo un correo atrasado cando non o sei, pero por escrito non sei. Deixamos para o próximo pleno. Pasamos ao seguinte punto do día, que é unha proposta da alcaldía para a delegación de competencia plenaria para aprobar proxectos de obras e os servicios contemplados no artigo. Xa foi explicado na comisión informativa, ten como único objetivo poder presentar coa maior celeridade posible unha subvención que dá o IDAE que utilizaremos para sustitución de alumeado público e o foro enerxético e que é unha das poucas subvencións na que a orde de chegada dictamina que recibe a subvención. Por tanto, si temos este acordo por decreto de alcaldía, podemos aprobar a presentación da subvención e intentar ser dos primeiros concellos de Galicia que presenten a subvención. Non te veis o que es. Tengo a palabra o Concello Socialista. Eu creo que xa comentei na comisión informativa, entendo que tiña que ser uns acordos moito máis concretos se era para unha cousa determinada, porque aquí fala, o sea, en xeral de subvencións, entonces, non sei se é necesario ou os acordos se poden modificar para ser exactos e concretos para esa subvención exclusivamente. Polo negar. Hola, boas noites, benvidos a todo o público que temos hoxe aquí asistindo a este pleno. O BNG vai se referir en canto a esta proposta da alcaldía, o que xa se falou fai moito tempo, exactamente en xullo de 2015, con relación ao pleno de organización do Concello. Partido Popular. Bien, buenas noches. Nosotros, es decir, nos sorprende que realmente una propuesta de este sentido, que entendemos que puede ser interesante, por realmente las condiciones que surgen, no la hayamos consensuado previamente con alguna formación política, sobre todo con los que han contribuido a protestar ustedes en la alcaldía. Nuestra parte, al no tener una conciencia clara de para qué es tan genérica y no saber siquiera ni el proyecto, ni haberlo consensuado con nosotros, ni habernos informado, ni negociado, ni tipo de proyecto, ni nada, nosotros en principio vamos a votar en contra. Ben, vamos a ver, explico para que o coñece polo menos a ciudadanía. Este é unha subvención que concede o Goberno do Estado para distintas modalidades. Nos vamos a presentar unha subvención de aforro enerxético para a sustitución das luminarias. Esta subvención se concede en orden de chegada, é dicir, os primeiros concellos que presenten a subvención serán os que entren, sin cumplir os criterios. Por lo tanto, o retraso dun día, o retraso de 2 días, o retraso do tempo necesario para convocar un pleno donde se acorde presentarnos esta moción, esta subvención, pois pode facer que perdamos da orden de 700, 800.000 euros para o concello, que en realidad son máis, porque é a subvención que nos conceden, máis todo o foro enerxético que se propiciaría para o concello. Non entendo, está claramente especificado nos acordos, Teresa, de que se trata de as subvencións que son para...
Sí, para calquera subvención na que a orden de presentación cesa a que determine que nos concedan ou non. Si son as de concorrencia competitiva, que son todas as demais, esta é a única que existe así, por menos pola día de hoxe, non está contemplado eso. De todas maneiras, prácticamente todas as subvencións, menos o plan único, son por decreto de alcaldía. E esta, até é posible que tamén sexa só por decreto de alcaldía, pero como non saíron as bases, non o sabemos. Se nas bases, o día que salgan, o 2 de febreiro, sabe que ten que ser por acordo plenario, pois vamos a perder un tempo convocando o pleno, etcétera, e vamos a perder a posibilidade de conseguir esta subvención tan interesante. Pero que xa non sei. Se a oposición está nesos temas, pois non tiene nada máis que decir. Ten a palabra. Si quere, poñemos nos acordos subvención do IDAE. Instituto, como diría, Instituto para o Desenvolvemento Foro Enerxético, algo así. Eu quería votar de favor si se saca máis, si se ponga exactamente Esta subvención concreta. a esa subvención concreta. O sea, para esa subvención concreta e non para ningún máis, o sea, pero non así tal vez como se ponemos genérico. Vamos a cambiar la propuesta de cambio y vamos a redactar que conste que tal como está redactado, solo hay esa subvención que cumpla estas condiciones. Pero vamos a cambiarlos, que es muy fácil para nosotros. Y vamos a poner Buenas noches. El motivo por el que se dio la redacción es porque a día de hoy todavía la subvención no está convocada, con lo cual formalmente no tiene un nombre. La propuesta vale bastante limitada en el sentido de que se establece literalmente que solamente es para aquellos casos en que la tramitación de la solicitud así lo exija y que el plazo de presentación de la documentación genere ventajas de concurrencia competitiva, es decir, que suponga una mejora frente a otros que lo vayan a solicitar, o por último que suponga una mejora en la financiación. No se concretó el nombre porque no está convocado todavía, nos abrimos la subvención de IDAE, no sé. No sé si quieren La subvención convocada por IDAE, entonces. Yo no sé, no podemos definirla porque no está convocada, no tiene un nombre. Se puede definir por el Instituto de Ahorro o la Secretaría de la Ahora, por el Instituto Financiero, Pues añadimos un punto 3, siempre que estas subvencións sexan concedidas polo IDAE para foro enerxético. claro. Vale. Gracias. Instituto para o Desenvolvemento de Foro Enerxético. E ao principio sí. Vale, entón o texto a someter a votación, esa transacción, sería ser un acordo único, delegar no alcalde a competencia plenaria para aprobar proxectos de obras ou servizos contemplados no artigo 22.2, letra Ñ, da Lei de Bases de Réxime Local, exclusivamente para aqueles casos en que concorran os seguintes requisitos. O primeiro, que dita aprobación sexa necesaria para a tramitación da solicitude dunha subvención achega ou similar.
Segundo, que o prazo de presentación da documentación se de vantaxes de concorrencia competitiva ou supoña unha mellora do financiamento a percibir. E o punto terceiro sería sempre que o fin da subvención sexa para aforro enerxético e a mesma sexa convocada polo Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía. Interviamos. Polo BNA, algo que decir? Sí, reafirmarnos no que dixemos antes e tamén recordar que temos a figura do pleno extraordinario e ademais recordarlle ao señor voceiro do Partido Popular ao respecto de citar de se hai acordos ou non acordos ou debe chegarse aquí de acordos do equipo de goberno e o BNG ou outros que o puxeron aí, eu creo que se deberá abster totalmente de comentarios desse tipo. Ben, recordo que pode ser cuestión de horas, de minutos, que consigamos esta subvención ou non. Non sabemos como vai a responder, nin o rápido que vai a ser. Nos vamos a intentar, temos contratado un xestor enerxético, se o comentamos nas comisións informativas, que ten preparada unha memoria que valdría para a que se quitou o ano anterior, que era, daquela, era, bueno, un presto, non era unha subvención a fondo perdido. Sin embargo, este ano se prevé que sexa a fondo perdido, e temos todo preparado, todos os datos preparados para facer memoria ao xeito que solicite a base. E queremos, pois, se pode ser o mismo día, 3 horas despois de que se convoque, que entre, porque sabemos que hai cantidad de concellos que están preparando, hubo moitísimas jornadas de formación organizadas pola Diputación da Coruña, na Diputación de Pontevedra, a mesma Diputación de prepara os proxectos a varios concellos, creo que son 40, me parece, porque a veces temos que haber 40 que van a estar perfectamente asesorados e traballados pola Diputación de Pontevedra e que se presentarán. Por lo tanto, é importantísimo que a nosa sexa das primeiras que salga. É a súa responsabilidade, por suposto. Ben, pasamos todos a votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Ben, moitas gracias. Queda aprobada entonces a proposta. Abstención do PP. A favor? 5 votos a favor. 3 en contra e 4 abstencións. Ben, pasamos ao terceiro punto do orde do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSD da PSOE relativa a solicitar desfibriladores automáticos nas dependencias municipais. Ten a palabra o portavoz socialista. Os desfibriladores son dispositivos que permiten aplicar unha descarga eléctrica no corazón cando unha persoa sufre un paro cardíaco para así lograr a reanimación. Utilizar un deles pode establecer a diferencia entre a vida e a morte dunha persoa. A súa demostrada utilidade na cadea de resucitación levou a todas as asociacións profesionais a recomendar a súa difusión e implantación desa tecnoloxía en áreas de acceso público. Os acordos que se piden na moción son a adquisición de desfibriladores automáticos para as dependencias municipais máis concorridas e cursos de formación dirixidos en primeiro lugar ao persoal municipal, membros de clubs deportivos ou calquera outra asociación interesada nesta formación. Obrigado. Sí, é curioso porque últimamente a necesidade que casi pasa a ser obrigatoria de que teñamos desfibriladores en todos os espazos vense realizando desde algún tempo. Non sabemos se é a presión social de certos medios, pero a verdade é que se ven popularizando. E non debemos tampouco descartar que detrás desas ideas haya precisamente unha certa vertente empresarial oportunista movendo esos medios que crea esta necesidade autoimposta para unha venta de dimensións comerciais máis que grande. Isto que estamos razonando non vai a ser en absoluto óbice para apoiar a moción da nosa compañeira do PSOE, pero de calquer maneira os condicionantes nos que se move este campo tamén pensamos que é necesario deixalo ben claro. Debemos recordar que desde 2009, cando se emitiu o Real Decreto que equiparaba a legislación estatal española xunto coa europea, apoiándose incluso en guías do European Legislation Council e en outros organismos españoles e internacionais. A partir dese decreto e incluso antes o que se leva regularizado, o que se leva legislado dentro das autonomías españolas son simplemente a utilización de desfibriladores semiautomáticos fora do ámbito sanitario. En cambio, casi todas as normas que se usan, que emanan dese decreto ou anteriores, o que veñen é a fixar os contidos básicos de formación dos cursos para a xente que se habilita para o seu uso.
Aquí, en Galicia, no noso país, o decreto de 2005 tamén regula prácticamente, ou se ocupa prácticamente solo da formación e uso dos desfibriladores externos por persoal non médico. É curioso que, aínda que prácticamente todas as comunidades autónomas desenvolveron ese Real Decreto de 2009, 865, ao respecto da formación de quen pode ou non pode utilizar tales instrumentos, non se fagan, en cambio, non inclúan, en cambio, a obrigatoriedade ou a definición de onde instalar que equipos e en que espazos. En estes momentos, en estes días, en estas datas, só catro partes de España, 4 autonomías, Cataluña, Andalucía, Canarias e Euskadi, regulan especificamente a obrigatoriedade de instalar estes equipos en certos espazos. E é curioso, porque, aínda que a norma non diga que a instalación sexa obrigatoria, no momento que se instalan, pasan a aplicárselle as normas de regulación, de tal maneira que pode ser sancionada a administración que instala estos de forma voluntaria estos instrumentos, a pesares ou por non cumprir certos dos requisitos destos decretos, destas normas legais. Por lo tanto, o que vimos a decir, a pasar de poñer estes peros, é que estamos de acordo na necesidade de que, dentro das posibilidades deste Concello, se doten a certas instalacións municipais de esos desfibriladores, pero tamén estamos seguros de que al se mirar con cuidado, de tal maneira que se poidan utilizar algúns de forma móvil para que se poida transportar a lugares donde se produzcan aglomeracións de xentes, digamos, de forma puntual, baixo os protocolos aceitados. Ten a palabra o Concelleiro Miguel Bancos. Boas. Queríamos tamén, se lles parece, queríamos propoñer unha emenda que é unha incorporación dun terceiro punto a moción. O terceiro punto di así, voulles a pasar ahora a copia de todas maneiras, pero di así: instala a Xunta de Galicia a que desenvolva totalmente o Real Decreto 365/2009, establecendo a obrigatoriedade de instalación dos desfibriladores e definindo en que dependencia se deben colocar. Ten a palabra o señor Concelleiro. Bueno, boas noites a todos e a todas. Como dixemos na Comisión Informativa, xa dende fai tempo estamos mirando, bueno, pola instalación destes desfibriladores. Como ben decía un pouco o voceiro do BNG, non só é a instalación dos propios desfibriladores, senón todo o que supón telos despois, o mantemento, as inspeccións, formación e demais. Falábamos na comisión de que, dende que estamos mirando un pouco en torno aos 2.000 euros, 1.900, 1.800, 2.000 e pico, dependendo dos modelos, é o precio do que andan máis ou menos os desfibriladores, polo cal a compra destes desfibriladores sería de maneira paulatina, en caso de facerse. Habría que mirar, como comentamos, se realmente é mellor ter unha adquisición propia ou contratar a algunha empresa das que se ofrece a veces para instalalos. Habría que facer un estudio un pouco máis detallado de que en sitio se poden facer, ou ben, como tamén comentamos na comisión informativa, se poderíamos ter algúns e facelos itinerantes, pois, nas distintas actividades, ou cando deportivas, ou actividades onde se xunta moita xente ou demais, non? Nós, nese sentido, dixemos que íbamos a votar a favor, seguimos pensando que hai que votar a favor, que vemos que xa desde hai tempo estamos mirando por elo, pero, bueno, vai a ser unha instalación, en tal caso, paulatina, despois dun estudio de como se poden repartir, de canto se poden adquirir neste momento e demais.
Polo Partido Popular. Bien, creo que estamos de acuerdo en que realmente hay que dotarse de esas herramientas que pueden salvar la vida de una persona en una circunstancia inmediata, y creo que lo importante es hacer un estudio para que dotarlo e instalarlo en los sitios que creo que son los apropiados. Creo que es más prudente que el estudio o la implantación la haga el propio Ayuntamiento y que la Xunta de Galicia, que sabrá más las necesidades donde puede aceptar o no en su ubicación, siendo conscientes de que no siempre va a estar en todos los sitios adecuados. Bueno, agradecer o voto afirmativo a esta proposta e nada, a ver, coincidimos todos en que son dispositivos que fan falta, ou bueno, que tamén ás veces tamén se crea pois esa dependencia, non? Pois desde os medios de comunicación, pero bueno, a ver, estamos falando pois do mellor de nun momento determinado pois establecer a vida a la morte dunha persona, non? Bueno, o Concello entonces faga os estudios para saber se é por leasing máis barato ou compensa compralos. Bueno, unha vez que o teña feito, pois dotar na maneira do posible as dependencias municipais máis concorridas. Gloria. No, apoyamos desde logo a moción, como decíamos, do PSOE e as explicacións do concelleiro do equipo de goberno. Coincidimos en que o custo dos equipos é suficientemente alto e suficientemente son perecibles en sí mesmos como para que se actúe con cautela, que ao mesmo tempo que se proporciona á cidadanía un elemento importante en momentos de emerxencia, tamén se teña cuidado coas gentes. Concelleiro. Partido Popular. Bueno, vamos a votar en primeiro lugar a emenda. Sí. Vamos a votar en primeiro lugar a emenda. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Queda incluída a emenda e votamos, por tanto, a moción emendada. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Bien. Vale. 3, 8. Pasamos entonces ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre a creación do Servicio de Normalización Lingüística. Ten a palabra a concelleira. Sí, boa noite a todos e a todas. Esta moción ten a súa orixe no compromiso adquirido por esta corporación municipal xa o 25 de febreiro do 2016, no pleno do 25 de febreiro do 2016, no que todos os grupos presentes na corporación asinamos unha declaración institucional a respecto da normalización lingüística do galego na administración local da Pobra do Caramiñal. Despois, ademais deste compromiso, houve outro compromiso por parte do goberno municipal a respecto de solicitar a subvención da Diputación da Coruña para a creación do Servizo de Normalización Lingüística. Como o pasado día 2 de xaneiro publicouse no BOP a convocatoria do programa de subvencións para a creación, mantemento e reforzo dos servizos de normalización lingüística nos concellos da provincia da Coruña, pareceu-nos oportuno traer a este pleno o recordatorio de que existe ese compromiso de solicitar a subvención e que o prazo remata o 31 de xaneiro. Sería moi interesante poder contar neste primeiro trimestre do 2017, por fin, con un servicio de normalización lingüística no Concello da Pobra do Caramiñal. O Socialista. Eu vou apoiar o Partido Socialista vai aprobar esta moción alternativamente, porque creemos que un servicio de normalización lingüística é un compromiso co idioma. Nada máis. Concelleira, General Badesmo. Hola, boas tardes a todos e todas. Bueno, como xa dixemos na comisión informativa, esta subvención da Diputación para ter unha persoa pois que leve todo este tema da normalización lingüística no noso concello
está en trámites, non? Si o plazo remata o 31 e nos contamos con que en esa fecha estará todo resolto porque estamos pendentes de ultimar uns trámites, nada máis. O Partido Popular? Por Unión? Ben, non sei se está efectivamente presentada, pero se non, faltaría moi pouco. Así leíos varios dos documentos respectivos. Votos a favor da moción? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é outra moción do Grupo Municipal do ONG relativa á imposición dunha taxa para a utilización ou aproveitamento do dominio público local polas empresas titulares de instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas ou hidrocarburos. Ten a palabra o voceiro. Ben, de que se trata de que temos a fortaleza que nos pode dar as sentenzas de que últimamente o Tribunal Supremo vende a avalar con relación a que os concellos poden gravar as empresas titulares de instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas ou hidrocarburos cando utilizan o dominio público local con un cálculo que pode exceder o valor catastral dos terreos e que inclúe tamén a utilidade destes terreos. É verdade que frente á pretensión de anular certas ordenanzas municipais que fixaron unha taxa específica con este obxecto, xa hai en este momento 5 sentenzas que dan doutrina, que sentan doutrina, dando razón aos concellos que pechando un longo enfrontamento entre municipios e compañías, sobre todo as compañías eléctricas que se negaban a pagar estas taxas. Estes fallos do tribunal que son contrarios á Unión Fenosa ou a Cas Galicia e Rede Eléctrica, con impacto directo no resto do sector eléctrico e tamén noutros sectores que empregan o dominio público para o transporte de gas ou hidrocarburos, requiren que as ordenanzas fiscais regulen a taxa por esa utilización privativa ou por un aproveitamento especial do dominio público local das instalacións de transporte desa enerxía ou desos hidrocarburos. Ademais, tamén se validan en esas sentencias os criterios empregados polos informes técnico-económicos, onde se valora o solo ocupado como esas liñas e as canalizacións que se tratasen de construccións a efectos de calcular a base imponible da taxa. Este tipo de loita de impoñer unha taxa por este dominio público ven de tempo longo atrás, de 2004, cando a lei reguladora de facendas locais dixeron que estaban obrigadas a pagar esa taxa fixada por informe técnico do que falábamos antes. A pesar, esmalia esa habilitación legal, unha vez que os concellos aprobaron as ordenanzas reguladoras, as empresas non abogaron nunca a dicha taxa, amosando belixerancia e conflitividade xudicial contra as entidades locais que a impulsaron, negando os recursos lexítimos ás entidades locais necesarios para poder afortalar os servicios locais, especialmente os servicios sociais locais. Por lo tanto, ten o Concello aí unha oportunidade de recuperar parte do diñeiro que precisa para ofertar e suministrar e dar cada día mellores servicios aos seus veciños e aínda que o camiño para fixar e cobrar a taxa pode ser dificultoso, o BNG entende que debemos comenzar de unha vez a recorrer ese camiño, esa tramitación, e por eso propón a Corporación o seguinte acordo: iniciar os estudos e xestión necesarias para a tramitación e aprobación a través da correspondente ordenanza fiscal reguladora dunha taxa pola autorización ou aproveitamento do dominio público local polas empresas titulares de instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas ou hidrocarburos nos termos das sentenzas do Tribunal Supremo que así o avalan. Concello Socialista. Eu creo que é un motivo de alegría que por fin a xurisprudencia para ir a facerlle pagar tasas ás empresas enerxéticas. Estuveron acostumbradas desde que existe a rede eléctrica, máis non sei se utilizar a palabra, a asallar aos cidadáns, aos cidadáns de todos os lugares, porque para pasar ao transporte da enerxía o que facían era expropiar, pero sin expropiar, porque polos vos, por donde pasan os cables, non expropian, simplemente expropian donde poñen os paus, o sea, que é un abuso cara a ciudadanía. Por tanto, me parece que cando pase por un camiño
e se lle podo cobrar o transporte aéreo, eu non podo estar máis que de acordo. E xa me gustaría que tamén que o Tribunal Supremo dictara algunha lei para que os cidadáns puderan cobrar pois polo transporte tamén da enerxía polas súas propiedades. Ben, por parte do Goberno, pois vamos a votar favorablemente. Nos parece unha boa iniciativa, efectivamente. E, bueno, simplemente tamén señalar o que xa comentamos na Comisión Informativa, que hai outras inspeccións que foron aprobadas tamén por esta corporación, como é a do IAE, donde se comunicou ás empresas que teñen que regularizar, e efectivamente hubo regularizacións e se incrementou a recaudación por parte do imposto de actividades económicas, pero na comunicación que se lle mandou, pois se advertía de que se realizaría unha inspección, e pensamos que convén primeiro realizar a inspección e despois empezar con isto, pero estamos completamente de acordo. Entre outras cousas, porque se, digamos, se advirtes de que vas a realizar unha inspección e despois non o faz, pois, digamos, que perdes un pouco de credibilidade diante das empresas e das persoas que poden ser inspeccionadas. Pero sí, estamos de acordo e tan pronto como seja posible iniciaremos os trámites. ¿Por el Partido Popular? Bien, pues nosotros queremos que poner una tasa al transporte de energía eléctrica, en caso del carburo, realmente es algo que al final vamos a tener que pagar cada uno de los usuarios de un servicio que creemos que es prioritario y fundamental en la sociedad en la que tenemos. Entendemos que todo el mundo tiene que contribuir a las tasas, al bien común y a la recaudación de los ayuntamientos, pero algo que al final va a volver a redundar en nuestros vecinos y usuarios no lo vemos tan claro como lo ven ustedes. Tampoco no sabemos exactamente en cuanto del importe que estamos hablando y creo que además hay que contemplar otra faceta que quizás no tenemos en cuenta, que es que si esto nos extrapola a toda España, nos podemos encontrar que se puede establecer un suplemento territorial en función de la ley del sector eléctrico, que al final lo que gravaría es a determinadas comunidades por haber adoptado ese tipo de acuerdos. Yo vuelvo a decir, no sé el volumen de recaudación que puede tener, pero sí que tengo muy claro que realmente todas estas tasas después van a venir a revertir en los vecinos y sobre todo en las instalaciones, son las obras que tengan que hacer el Concello cuando tenga que negociar con dichas. Problema? Ben, a cuestión de aí ven el lobo feroz non a vamos a utilizar aquí hoxe con relación á defensa desta taxa. O que é certo é que as compañías que se dedican ao transporte de enerxía eléctrica, gas e hidrocarburos utilizan como lles dá a gana sin ningún tipo de peaxe, ao contrario do que nos pasa coa AP9, sin ningún tipo de peaxe, os terreos que son de todos para sacar beneficio e tallada, e ben sabemos que ben sustancial. Estamos vivindo estes días co medo da subida continua da enerxía eléctrica sin que o goberno de turno faga nada por solucionalo ou por detelo, excepto rogarlle a Virxen Santísima que chova, e esperar que chova. Por lo tanto, independientemente da consideración de quen vai a pagar finalmente como pagamos, con outros recargos, enerxías eléctricas, combustibles e demais, o que é certo é que é de xustiza que aqueles que sacan beneficio e tallada da prestación e da instalación da prestación destes servizos pasando por terreos que non son propios, que son de dominio público, aporten o que teñen que aportar as arcas municipais. Por a contra, sabemos perfectamente este Concello ten que pagar cada 2 por 3, cada certo tempo, o que lle cobra costas por utilizar uns terreos que todos os veciños consideramos como nosos, ou portos de Galiza, ou quen quera que se está cobrando por dominios que parece ser que son de un ente que é simplemente recadador e non de todos os veciños. A portavoz socialista. Eu puntualizar, ou pareceme que, según o meu criterio, creo que as empresas enerxéticas teñen suficiente margen de beneficios como para poder asumir estas tasas. Efectivamente, estou de acordo con iso. E realmente non deberían de ter que pagar se foran unha empresa, se foran de propiedade pública, e iso sería idóneo. Por desgracia, vivimos nun sistema onde pois, o suministro de enerxía depende de empresas privadas, e o que decía tamén o vocero do BNG, que cobramos por calquera, por a colocación do posto máis pequeno de ocupación da vía pública, se cobra. Non vemos que motivo pode haber para que, pois, bueno, tamén supoño que suben os churros se lle cobramos por posto. En todo caso, dependerá da regularización que faga o Estado deste problema, que creo que agora non lle vai ter máis remedio despois da alarma social que acaba de generarse de tomar medidas por fin no campo da enerxía, da suministración de enerxía. Nos vamos a manter o voto afirmativo.
Partido Popular. No, nos seguimos votando en contra porque queremos que non ten a trascendencia económica, non sabemos cal é, e sí que sabemos que al final vai repercutir. Creo que todos somos conscientes do prexuicio que pudo ser para moitas familias e para moitos propietarios o paso das líneas de red eléctrica, pero tamén é certo que é algo necesario para ter un servicio que todos queremos que é necesario. Tamén sorpréndenos unha cousa que é porque non se incluye na propia moción o tema de telefonía, que é o mesmo problema que pode ser a eléctrica ou o gas ou de hidrocarburos. O noso voto sigue sendo en contra. Eu remato dicindo que as instalacións de telefonía móvil por cuestión de legislación comunitaria da Unión Europea non teñen a mesma consideración a estes efectos. Procedemos a votación, entonces, votos a favor da moción, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 6, e é unha moción do Partido Popular para recuperar a convivencia veciñal dos veciños da zona da Croche da Ponte de Arbanza. Ten a palabra o voceiro. Ben, a moción viene al caso por lo ocurrido en los últimos meses del pasado año, donde un grupo de vecinos de La Croche, en la zona de Ponte de Arbanza, denunciaban de forma pública la situación en la que se encontraban, de inseguridad, miedo, por los problemas que tenían de convivencia en esa zona. Creemos que es importante que las administraciones, sobre todo la local, por la proximidad que tiene, deben adoptar las medidas precisas para garantizar la convivencia y la seguridad de los vecinos, y por ello, en las distintas áreas que tiene competencia, y por ello instamos a que la alcaldía se comprometa a adoptar todas las medidas de forma urgente precisas para garantizar y recuperar la tranquilidad y convivencia y la seguridad de los vecinos de La Crocha, dando prioridad a la resolución de los expedientes administrativos necesarios, mejorando la vigilancia y dando apoyo jurídico técnico de cualquier otra índole que los mismos precisen y de que ahora parte que carecen. Portavoz socialista. A ver, eu creo que a esta moción, efectivamente, vou votar afirmativamente porque os problemas de convivencia, sean donde sexan, hai nos que resolver. Parece, según se ve na prensa, que son problemas moi grandes, de convivencia moi grandes, de unha persona contra todo o resto, e me imagino o difícil que é vivir nun lugar onde ao día seguinte non sabes o que te vas a encontrar, o sea, a inseguridade que che produce e o estrés que produce tal situación. O Concello, na maneira das súas posibilidades, si pode axudalos de alguna maneira, me parece o máis razoable e o máis xusto, como nos gustaría que nun caso semejante nos apoiara a calquer vecino. Dende logo que non quixéramos para nós, para ningún de nós, os problemas que nos ten comentado tamén a nosa veciñanza da Crocha con relación ao que está pasando naquela parte do noso concello. Problemas que veñen xa non de hora de fai tan poucos meses, porque temos entendido que esa convivencia estaba apodercida desde fai tempo atrás e que agora, polo visto, reventa por todos os sitios. Non estamos de acordo de verdade ca literalidade do acordo presentado polo PP. Hai cousas que non vemos que se podan dar desde o propio Concello, pero seguro que o grupo de goberno vai a clarificar. Nós, de todas maneiras, sí que imos a pedir e apoiar esta moción para que, canto antes, a Crocha recupere a tranquilidade e os veciños poden disfrutar de facendas e de tempo sin maiores problemas. Ben, por parte do goberno, sí, manifestar que efectivamente é un problema que empezou a xerarse no ano 2008, fai moitos anos, os expedientes non se resolveron, os expedientes de infraccións urbanísticas por parte deste veciño non se resolveron, senón que se paralizaron e se meteron nun queixón. Nos os descubrimos, cando salieron ahora este grupo de veciños protestando e poñendo sobre a mesa a situación que están a vivir, retomamos todos os expedientes, os estamos estudiando e comprobamos que hubo unha certa permisividade dende a administración local de cara a ese veciño e, non sei, ao mellor de aqueles polvos veñen estes lodos, como se di, porque habitouse de alguma maneira a facer un pouco o que quería e non só temos a responsabilidade de resolver todos os expedientes que quedaron pendientes, máis os novos que se podan producir,
por infraccións urbanísticas. Aí non nos vai a temblar a man ao Concello, nin aos técnicos, como é a súa obriga. Xa está o aparellador preparando informes, e que non o ten visto xa. A continuación, pois, o secretario elaborará o requerimento que se mandará ao veciño para que restablezca a legalidade, e de non facelo nun prazo determinado, pois ou ben recurriremos a unha sanción directa ou ben recurriremos a facelo ca Brigada de Obras e se lle repercutirá despois por Facenda. Nas infraccións urbanísticas non vamos a ter ningún tipo de contemplación. En canto á problemática que seguramente é máis difícil de resolver dende o Concello, porque podemos incrementar a vigilancia, pero sabemos que os axentes da Policía Municipal teñen máis cousas que vigilar, evidentemente, moitas máis, porque non é o único conflito que existe no Concello, e teñen outras tarefas que son, digamos, máis habituales e que deben de facer tamén obrigatoriamente. De todas formas, sabemos que incrementando a vigilancia, ainda así, tal vez non se resolvería o problema, porque é un problema complexo e complicado, pois por unha actitude que se dá nunha persoa nesa zona. Contamos tamén que a Garda Civil que reforce e intente apoiar o máximo posible, e animamos a veciñanza que siga denunciando en calquera caso, calquer tipo de acoso que reciban ou posible agresión ou que sexa, que o sigan denunciando para que as forzas de orden podan actuar. Iso é o que pode facer o Concello desde aquí. E en canto ao apoio xurídico e técnico que se sinala a moción, vamos a votar favorablemente, deixando claro que o apoio xurídico ou técnico será o asesoramento que se pode dar desde os servicios do Concello, desde o propio secretario municipal ou o aparellador ou o que sexa, se é unha infracción urbanística, pero non podemos, como Concello, non podemos financiar, non podemos contratar a un abogado que defenda a estes veciños, porque non deixa de ser un conflito entre os veciños, no que sexan moitos, pois non lle daste dereito. Hai outros conflitos no Concello, algúns tamén con bastante desagradables, e o Concello non pode pagar un abogado a un grupo de veciños, por moito que o intente, xa non é vontade deste goberno, sino que xa o impide o propio servicio de intervención e a propia lei, non? Pero, en calquera caso, intentaremos estar ao seu carón e non deixar este tema de lado para nada, e que pois esta persoa se vaya dando conta de que non pode actuar como ven facendo, e esperemos que se resolva da mellor maneira posible. Non teño moito máis que decir. Bien, yo sí que creo que lo más importante es que los vecinos recuperen la tranquilidad, la seguridad y no tengan que hacer como ahora de dar vueltas y evadir un tránsito por una vía pública por miedo a ciertas repercusiones. Creo que el ayuntamiento tiene que poner más de su parte porque realmente si ellos no están satisfechos o contentos con lo que se ha hecho hasta ahora, algo no está funcionando bien. En cuanto a, no dudo de la voluntad, pero sí que la realidad es que no están satisfechos y la prueba es la reunión que tuvimos ayer mismo, donde ellos dicen que no se sientan respaldados. Creo que es algo que es difícil, sin duda, pero creo que hay que hacerlo y que hay que acometerlo, que habrá que darle prioridad a los clientes administrativos, habrá que darle el apoyo a todo el que necesiten y más, porque no es un problema sinceramente, de un link de un vecino con otro, son temas que yo creo que ya trascienden esto y que pueden derivar en otro tipo de actuaciones que después podamos lamentar. En cuanto al tema del asesoramiento jurídico y técnico, yo creo que fuera del que se le puede prestar algo más, igual que hacemos ahora mismo en el CAT con otro tipo de violencia, pero hay una abogada que está contratada y que da supervisión y ayuda de diverso tipo. Y creo que incluso habrá que buscar soluciones para que estas cosas, cuando ya se trata de un colectivo importante, situaciones de emergencia y que realmente donde la seguridad y la tranquilidad prima y donde ha habido gente que ha tenido que abandonar o trasladarse su propiedad a otros recintos para no tener que estar mal, esto tiene que tener otro tipo de solución y tenemos que ser no más agresivos, pero sí que creo más dinámicos y más competentes y realmente resolverlo. Por lo socialista, María. Ben, asesoramento se dicen que sí, asesoramento xurídico se lle pode dar a asesora xurídica que está no CAF, nos servicios sociais e atende ás mulleres que teñen problemas de violencia de xénero, non a representa nun posible xuicio, pero sí as asesora. Ben, pero sí, eu digo e o dixen e o repito, que asesoramento o que faga falta. Este problema ven de moi atrás, o repito, volvo a insistir, desde 2008 e a maior parte dos conflitos e máis graves se deron antes de que nós chegáramos ao goberno. E me alegra, poden pensar que son hipócrita, pero me alegra que a xente se atreva a estar aquí no pleno, se atreva a seguir na prensa e a denunciar este feito, porque confían en nós, porque non teñen medo a ningún tipo de represalia,
e, polo tanto, nos faremos todo o posible para solucionar este tema que eu, repito, a parte máis complexa creo que a de solucionar os problemas de agresividade e que se poden dar porque como vigilancia, ainda como vigilancia continua sería dificilísimo porque pois, a persoa supoño que non actuará en presencia dos agentes da orden. Pero, bueno, tamén hai a posible mediación, entrevistarse con él, como xa o fixen, con esta persoa, e intentar pois, que sexa máis razonable e bueno, pois mediar as posibilidades que temos dentro do Concello e, dende logo, non o deixamos de lado, nin metemos ningún expediente no queixón, nin nada parecido. Si quiere decir algo. Bueno, yo es que mire, estamos siempre hablando de los expedientes en los cajones, nos repasamos. Yo no hablo de lo de atrás ni de lo de ahora. Sí que creo que cada uno tiene que asumir sus responsabilidades. Usted es alcalde desde junio de 2015. Los vecinos tienen un problema que estalle ahora. Me supongo que la gota que colma el vaso no es la que la llenó, pero es la que la llenó, pero probablemente hay más. Creo que yo no vengo aquí a hablar de lo de antes y ahora. Sí que vengo a hablar de una situación que creo que es complicada, compleja, a la que creo que ninguno de nosotros nos gustaría vivir. Y creo que desde la administración local tenemos que poner los medios necesarios y los medios necesarios para que esto no ocurra. Eso es lo que tenemos que hacer. E yo recomendo que a senda das súas mocións non as marquen as noticias solamente da Voz de Galicia e hai mocións que sí poden presentar outros grupos da corporación e esta, pois en concreto, eu non o faría despois de non ter asumido a responsabilidade durante tanto tempo. Pode decir o que queira. Lógicamente, me supongo que podré contestar. Realmente, mire, las decisiones de las mociones que presenta el Partido Popular son libres de presentar. La agenda no nos la marca la prensa. A veces sí, porque nos apuntan noticias que desconocíamos o conocemos de otra relación. Y no deja de ser una fuente de información como otro cualquiera, respetable. Pero para mí lo más preocupante es la información de los vecinos. Si a usted le parece mal que traigamos una moción al Pleno porque hay vecinos que están inseguros, incómodos, que no pueden convivir, algunos que se han tenido que marchar de sus propiedades, otros que para acceder a sus propiedades tienen que coger otras vías que les suponen 1 kilómetro o 2. Pues, eso es su opinión. Yo te vuelvo a decir, creo que tenemos las cosas que tenemos que son interesantes, les parece bien o mal, es un tema subjetivo. Efectivamente, y por eso doy mi opinión. É unha opinión y por eso así manifesté. ¿Votos a favor da moción? Perdón. Sí. No sé si no me da suscripción a los afectados. O regulamento marca que habría que solicitar a palabra, pero por mi parte non hai problema, se o resto de grupos non teñen problema, de concederle a palabra. Sí, é o presidente da Asociación de Veciños da Ponte da Arbanza. Podes achegarte aquí a Geno, e deixas o teu sitio, momentos. No, sí é necesario porque senón non recolle a grabación do pleno e é necesario que fales a través da megafonía. Hola, boas noites a todos e a todas e gracias por permitirme falar máis tendo en conta que non solicitamos. A ver, a impresión que temos desde a asociación e desde os afectados é a seguinte. É certo que os problemas das infraccións urbanísticas veñen de fai moito tempo atrás, sobre todo en temas de dominio público, como é a carretera e como son os cierres que lindan con esa carretera. O que pasa é que o problema últimamente incrementouse porque antes esta persona non vivía ali e agora ten a súa residencia máis ou menos estable ali e nas últimas semanas están así incrementando. Pero xa non é solamente en este momento os problemas de infraccións urbanísticas, que eso é secundario para nós en este momento. O problema principal que temos en este momento é o de intentar defender dereitos fundamentales, dereitos básicos, como pode ser o dereito á integridade física ou incluso o dereito á vida. É que este señor non se actuou contra el a tempo, creceuse, en este momento ten a sensación de total impunidade e non ten barrera nin frontera. Non se para con ningún tipo de actuación que nós podamos facer. A situación xa se desmadrou, perdón por a expresión, xa se, non sei como decilo, sin decir a palabra esa, pero xa se nos foi das mans.
aos veciños e a asociación. En este momento temos que, bueno, pois uns por medo e outros por intentar evitar o conflicto, pois efectivamente cambiar de rutas ou cambiar de rutinas diarias porque non queremos encontrarnos con esta persona. Porque sabemos que en calquer momento pode estallar a situación. Un veciño decíame, mira, é que eu, cando vou por ali co motocultor, teño unha horquilla, e teño medo a que el me dé ou que a min, en un momento determinado, colle a horquilla e lle clave. Eso nos pasa a todos. E aquí, vale, unha cousa é decirlo e falarlo aquí, e outra cousa é vivir o día a día desa situación. Vale, entonces, o de agilizar os expedientes por infraccións urbanísticas, por suposto, pero que eso entendo que xa non o deberíamos ter que pedir, xa debería ser. O sinto que haya tocado en este momento, pero é o momento que nos toca vivir, é onde o temos que exigir. O de incrementar a vigilancia, sabemos as limitacións que pode haber, pero o que non pode ser é que cada 2 por 3 teñamos que estar vindo a presentar denuncias, porque hasta ahora o problema é que cada veciño que se destacaba presentando unha denuncia de forma individual sabía que iba a sufrir as represalias. E o tercer punto, que é o da asesoría xurídica. A ver, entendo as limitacións tamén que pode ter o Concello, pero creemos que ofrecernos o servicio con todos os respetos de secretario e aparejador non é o que nos estamos pedindo nin o que nos necesitamos. Esos xe son servicios públicos que nos ten que dar o Concello, para eso pagamos os nosos impuestos. Nos o que estamos pedindo é que se busque algunha vía legal para darnos asesoría jurídica, pero por un profesional ejerciente. Alguén que conozca a praxis dos juzgados. Alguén que sepa encamiñar as nosas accións para que este home non se vaya, como di el, con unha sentencia ganada porque archivan a demanda que temos presentada por un defecto de forma. Claro, absolveno, eso é unha victoria, eso é que el gana. Nos entendemos que eso non é que el gana, eso é que o procedimento judicial está regulado como está regulado e ou ben o colles infragante ou senón non hai forma de condenalo. É infragante, é moi difícil collelo porque evidentemente está todo o día pensando como vai a actuar e actúa na inmensa maioría dos casos de noite. Entonces, a ver, entendemos que o de darnos asesoría en ese sentido non é suficiente. Non sabemos se hai unha vía legal para conseguila ou non, pero o noso que pedimos é que se intente buscar algunha fórmula legal. Non pretendemos ningún tipo de maquinación fraudulenta, o que queremos é unha vía legal para que se nos preste ese servicio que a asociación, que é sin ánimo de lucro, pois a mellor non pode afrontar, e os veciños, pois tampouco. Nada máis. Gracias. Gracias ao representante da asociación, pero bueno, creo que onte quedou claro na reunión que mantivemos cos veciños e veciñas da zona, un número reducido que varios deles están aquí presentes, e ao cabo explicar no pleno. Desde o punto de vista legal, a día de hoxe, e según instruccións dos servicios de intervención, que son os que permiten ou non os gastos que pode dos que pode facerse cargo un Concello, non é posible, e está explicado varias veces, que podamos facelo de outra forma, pois, como o abogado que habitualmente nos defende pode asesorar dunha forma concreta, pois teremos que estudiarlo. O que, si repito, nunca vai a ser para representar un xuicio, eso sí que é imposible. Eso sí que é imposible. Pero outro tipo de asesoramento, pois podemos estudiarlo e ver de facelo. E, efectivamente, eu estou completamente de acordo con que isto foi algo que, gracias á visibilidade que se tuvo con esta persoa, foi agravándose. E volvo a repetir, a mí me parece moi difícil de solucionar mentre el non decida cambiar de atitude, e porque as forzas de seguridade poden estar aí moito tempo, pero ese tipo de atitudes de molestar a xente son moi difíciles de controlar, por desgracia, e o problema radica nunha persoa en concreto, que hai que intentar razonar si é posible, e se non, a vigilancia
repito, se pode incrementar e xa está, xa fai tempo, xa fai moito tempo que está nas instruccións que ten os agentes da Policía Municipal de pasar por ali e de atender este caso. En todo caso, moitas gracias por participar e por vir os veciños a escoitar o que temos que decir a corporación. Vamos, non? Sí. Sí. Por unanimidade. Estábamos votando, punto, non? Arriba. Votos por de moción? Eso foi xusto cando estábamos votando. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto no orden do día, que o punto número 7, moción do Grupo Municipal do PP en relación aos reiterados problemas ocasionados polo ruido e inseguridade que persiste no entorno da Rúa Manuel Hermo Vidal e na Praza Irmás Aseitos. Ten a palabra o voceiro. Bueno, por tercera vez traemos un tema ya recurrente, como acabamos de decir, el tema de ruidos en seguridad que hay en distintas zonas de nuestro municipio y donde ya habíamos propuesto una moción para comprar los aparatos necesarios para hacer los controles de ruidos. Seguimos sin saber si se ha hecho algún control de sonidos, si los atestados que realiza la policía local cuando se le llama el resultado que tiene, si se habla algún expediente, si hay algún tipo de sanción o si realmente es cierto o no las denuncias. Pero sí creo que más nos sorprende de todo es la actitud del alcalde de que le llama la atención a un vecino por protestar. Creemos que lo más básico es que a los vecinos hay que escucharlos, hay que atenderlos, independientemente de lo que puedan gustar o no gustar lo que manifiestan, y creo que una de las obligaciones de la administración es solucionarlos y al menos contestarles. Y que porque conteste o presente muchos escritos de denuncia no tiene que dejar de hacer. Y eso es lo que nos lleva a presentar una moción donde reprobamos la actuación, sobre todo en el sentido de no hacer nada o no hacer lo suficiente. Nada no puedo decirlo porque no se lo han hecho, pero sí que no hacer lo suficiente para que estos problemas que son recurrentes en distintas zonas de nuestro municipio se vayan corrigiendo, y sobre todo creo que lo que no se puede permitir es que haya alguien que proteste, que utiliza un cauce que es totalmente democrático de manifestar una incidencia que él entiende que es justa, no se le responda y encima se le llama la atención públicamente por presentar muchas reclamaciones y muchas denuncias. La palabra, Rocío, Socialista. Bueno, esta é unha moción pois, parecida á anterior, o sea, é un problema de convivencia entre veciños. Hai moito tempo, é certo, que se ven denunciando todo este problema de ruidos. A mí sorprendeume, creo que se dixen nunha comisión informativa, que na Rúa Manuel Mariño se dera unha licencia, o sea, unha licencia dunha actividade, de un bar que levaba máis de 20 anos cerrado, e que se dera esa licencia porque xa o bar tiña, o sea, estaba 20 anos ou máis de 20 anos sin exercer tal actividade. E me sorprendeu un montón porque, ao mellor, polo tema das escaleiras ou por diversos temas, ao mellor a licencia nese local, ao mellor se tiña que ser unha licencia nova, ao mellor non se lle podía dar ou tería outros atrancos. E o exemplo que puse foi como se na Ribeiriña a DASA sigue ca licencia municipal e como ve unha empresa por aí e quer poñer outra vez unha fábrica das mesmas condicións, bueno, pois volvemos a ter o cheiro na Ribeiriña. Non entendo como se pudo facilitar de tal maneira, sabendo que ali na Rúa Manuel Mariño, ou Hermo Vidal, perdón, hai un problema, hubo sempre problema co ruidos e antes cun barco, carterien, agora co outro, tamén dali se tuvo que ir xente, se vendeu a súa casa e foi a vivir, mal vendeu, perdón, a súa casa e tuvo que ir a vivir a un piso, e estamos falando pois do mismo que falamos anteriormente. Reprobar, eu non sei se é o máis o indicado, o sea, o que hai que pedir é que se xestione, que se tomen as medidas para evitar pois, que se poda convivir, non? Que cada un no seu domicilio poda estar tranquilo e poda descansar adecuadamente, o sea, sin que ninguén, sin ter interferencias pois de eso, de ruidos, de músicas, con músicas elevadas a altas horas da madrugada. Reprobar significa, pois, bueno, que non aprobamos a actuación da alcaldía, pero eu o que pido é que se xestione, porque se non reprobar non facemos nada, non xestionamos, non lle damos solución aos problemas estes que existen. Por lo tanto, a verdad, teño unha dúda para a votación. Realmente,
Bueno, despois na segunda intervención, pois, se escoite ben o que me di o portavoz do Partido Popular, non sei, tomaré a decisión. Eu estou de acordo no fundamental, o sea, estou de acordo na exposición de motivos, o sea, que hai que gestionar e dar solucións aos problemas que teñen a colectividade, pero, bueno, reprobar non significa que se vayan a solucionar os problemas. Problema. Bueno, nos distinguiríamos especialmente as cousas que teñen que ver con o que se expoñen e se motivan no primeiro parágrafo, especialmente en canto aos resultados de unha moción xa anterior para ter ou dispoñer dos instrumentos, das ferramentas necesarias para poder realizar pertinentes controis que teñan que ver ca alteración da convivencia e da seguridade. A respecto dos retirados escritos e das relacións do alcalde cos veciños que as demandan, bueno, pues é algo que terán que explicar quen que teñen esa información e máis o equipo de goberno. Por a nosa parte sabemos, según se nos informou na comisión correspondente, que as denuncias chegan sin parar. Din vostedes que son incapaces de contestar a primeira cando se teñen aquí a terceira. Entendo, por tanto, que se hai as queixas, e as queixas deben ter, creemos, un mínimo de razón nos seus contidos, haberá que facer un esforzo para contestar a ese veciño e, desde logo, solucionar os problemas que se manifesten non nunha zona en particular, sino en calquer lugar deste concello, sexa este onde sexa. Ben, empezarei dicindo que os veciños e veciñas foron recibidos na alcaldía en máis dunha ocasión por esa zona para tratar este tema e ver como solucionar un problema que, como o anterior, tamén é difícil solución. Non estou nada de acordo na moción con que existan problemas de seguridade, que eu saiba, de seguridade non existen de convivencia motivados polos ruidos e polas molestias no descanso das persoas. Na reunión tratáronse varios puntos. Bueno, e en canto a licencia, eu tamén quedei sorprendido. Pensei que non se iba a poder dar e houve un informe favorable de Secretaría e, por lo tanto, se dou porque a licencia nunca se inhabilitou, digamos, anterior e, por tanto, seguía vicente. Eu, eso, aí xa non me podo meter, nin podo ir en contra dun informe favorable de Secretaría para conceder unha licencia. Xa nin recordo se foi o actual secretario ou foi o anterior, xa non recordo cal dos dous foi. Pero, bueno, efectivamente, se tivera que sacar unha licencia nova, tería moitas máis dificultades para adaptarse á nova normativa. Tamén me gustaría recordar que durante ese tempo, bueno, o primeiro escrito, a veciña se queixa de algo que todavía non pasou, porque se presentou antes de que abrira. Se falou con unha das veciñas para facer probas de son na súa vivenda e comprobar que non había problema e non accedeu. Se tiveron que facer desde a rúa. Ahora solicita que se fagan desde a vivenda e, bueno, ahora ten que ser o propio propietario que acceda a facer, a non ser que si ten interés se van a un suicio, ten unha proba de que realmente non causa dano. En canto ao número de escritos, efectivamente, é responsabilidade do goberno, da alcaldía, concretamente, ainda que moitas veces poden estar delegados en algún dos concelleiros ou concedigas, contestar os escritos. Pero hasta que punto un veciño ou veciña ten dereito a presentar todos os cantos escritos que era de forma reiterativa e facendo, eso fai, a capacidade de traballo dun concello limitada, sexa que sexa, por moi grande que sexa. Eso fai que deixemos de atender o mellor outros escritos que teñen máis, e sobre todo cando son repetitivos e cando repiten unha e outra vez os mesmos argumentos, ou os mezclan, ou os cambian, ou dan un punto de vista diferente, a veces incluso contrario, non é, dende logo, a mellor actitude por parte dun veciño ou veciña si quere que se resolva un problema. Por lo menos, si o quere que se resolva desde a alcaldía. Si o quere resolver a través dun xuicio, de judicializar este tema, pois o mellor terá un apoio aí e terá o respaldo de que o Concello non foi quen de contestarle a todos os escritos. Se contestaron algúns e se seguirán contestando na medida das posibilidades, ou por lo menos se contestará un definitivo contestándolle a todo o que quedou presentado, porque cando saiu esa famosa nota de prensa, agora xa non sei se algo máis, presentar 28 escritos. Eu creo que é unha exageración para un tema. En todo caso, non ten o seu dereito e pode seguir presentándoos e o Concello terá a capacidade que ten de
responderte. En canto a que se fai vigilancia constante, todos os fins de semana, efectivamente, os agentes da Policía Municipal están ali, os locales cumplen o horario, por menos cando visitan, non teñen ninguna infracción nese sentido. Si fora así, pois os agentes da Policía Municipal non dubidarían en sancionalos, e a día de hoxe non teñen ninguna infracción canto a incumplir o horario de peche. O problema, o de poñer os controles de sonido, xa temos falado, foi algo que valoramos e estamos pendientes dos próximos orzamentos e incluímos unha partida porque ahora mismo non temos unha partida onde tirar para facer ese tipo de actuación. E, bueno, nos estamos bastante convencidos de facelo, cas dúbidas que podamos ter en que realmente dé resultado, porque, repito, eso controlará o sonido dos aparatos de música no interior, pero o principal problema é a acumulación de xente na rúa. Vamos seguir estando aí e non quero, claro, non quero entrar no pasado, pero, bueno, as persoas que se foron, lle pregunto a voceira socialista cando se foron dali. Non se foron no 2015 nin no 2016. Pero, bueno, vamos a intentar facer o posible para solucionar o problema. Non vamos a votar a favor, por suposto, porque non vamos a reprobar a nosa actuación, porque reprobar significa unha cousa moi concreta, señor voceira socialista. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, yo me sorprende que en la moción de octubre nosotros preguntamos si había un sonómetro homologado, la portavoz en ese momento de gobierno nos dijo que había un sonómetro homologado, la policía local está capacitada para hacer el control de sonido y no hace falta más que hacerlo. Si ustedes no han hecho ninguno desde aquel momento, no es... Sí, se fixeron. Se han hecho, lo que estaba hablando era... No, yo he preguntado antes si hicieron alguno, si la policía local, las frecuentes veces que supongo que van, después de las denuncias de los vecinos... Yo digo, todas as veces que foron, o volumen da música interior non sobrepasaba os límites. A do exterior non é responsabilidade do propietario, é o problema de solucionar este tipo de conflictos. Se intenta disuadir a xente de que se marchen, de que non se acumulen, sobre todo cando pecha o local, pero eso sabemos todos como funciona. Yo lo que sí sé es que si hay alguien que está, un vecino que no puede dormir, descansar y que no puede garantizar sus derechos, hay que garantizarlos. Que es difícil, nadie duda, pero sí que es cierto que no estamos haciendo quizás lo suficiente para conseguirlo cuando el objetivo no se consigue. Y sobre todo, lo que vuelvo a decir, no es un tema de que ya es de voluntad de resolver un tema que es candente y que realmente hay gente que está preocupada. Pero si encima le protestamos porque presenta escritos, y yo creo que será difícil contestar a 30 escritos. Yo creo que el manifestó el alcalde el otro día en la comisión de seguimiento, pero alguno habrá que contestar, ¿no? Y creo que no es digno que el alcalde le llame la atención a un vecino por ejercer un derecho que tiene, que es presentar escritos. Cuando además la alcaldía, mismo a la defensora del pueblo, le dice que en vez de que le presenten las quejas a la defensora del pueblo, que las presenten directamente al ayuntamiento para forrar tiempo y trabajo a las dos instituciones. Entonces le decimos a los vecinos que no se quejen al defensor del pueblo, que se quejen al ayuntamiento, y cuando se quejen al ayuntamiento tampoco le contestan. Esto yo creo que no es serio. Entonces eso sí que es algo que depende de usted. No es un tema de que depende de las instituciones maestras. Resulta que el sonómetro, que es lo que pedimos en octubre, existe. Los controles que se hacen no son buenos porque realmente si sigue habiendo problemas, algo no funciona. El atestado que hace la policía local en las distintas veces que va, si no hay ninguna incidencia, pues no hay ninguna incidencia. Alguien estará equivocado. Cuando al final los vecinos no tienen seguridad, tienen que esquivar las calles para irse. Es decir, la seguridad es algo que creo que cada uno tendrá su criterio. Y supongo que los locales cumplirán sobre el cierre como tienen que cumplir cualquier tipo de actividad, pero sí que es cierto que lo que no podemos es dejar un problema que está ahí sin candentes y sobre todo, le vuelvo a decir a mí lo que me parece, creo que no es de recibo, es que la alcaldía le llame la atención a un vecino por protestar por algo que cree que tiene derecho y cuando encima no se le contestan a los distintos escritos. Yo no digo que le contesten a todos, que yo lo haría, pero sí que al menos contesten. Sí. Voceira socialista. Eu dixo que o exterior que non era competencia municipal, o exterior é competencia municipal. O defensor do pobo dillo no último escrito dos concertos, dille que a acumulación de xente na rúa Fora competencia municipal, dicen que non é responsabilidade do local, que non se pode sancionar o local polo ruido que te fora. Non dicen que non fora competencia municipal, pero dicen que non podes sancionar ao local por ese motivo. Pero a policía terá que ir... Palabras da miña boca que non dicen. A ver,
eu entendí que, a ver, non é competencia do local, evidentemente, pero é unha competencia municipal, pois que a xente se disperse. O sea, pero por eso digo que cando di que non se pode facer nada, hai que facelo, porque a competencia da xente na rúa é competencia municipal, a través da Policía Municipal, da Guardia Civil ou do que sexa. O que dicen foi, repito, non se pode sancionar ao local polo ruido que xenera a xente, eso foi o que dicen. E a continuación dicen, os policías, cando están ali presentes, tratan de disuadir e que abandonen, sobre todo cando pecha o local, no momento que se acumularía xente e dá moitos problemas. E, evidentemente, tampouco van a facer unha carga, pero falan coa xente, por favor, e a ver se fai o propio propietario, que se marchen e que deixen de facer ruido. Pero a xente non se disolve en 2 segundos e ese momento é moi molesto para a xente, no momento que sale toda a xente do local. E en canto que decía dos escritos, hai que repetirse, eu non lle digo que non presente queixa, ni moitísimo menos. E lle digo que presente queixa e lle digo que veña a falar comigo e veo falar comigo como tivemos ocasión de facelo. O que non me parece é esa reiteración exagerada. A mí non me parece correcto, a usted pode parecer. E iso de que contestaría todos os escritos, pois, bueno, o goberno anterior non o facía, por suposto que non o facía. E xa sei que usted non o sabe, que non, e todo iso non se enteraba de nada do que pasaba no Concello antes do 2015. Pero era a realidade. E en canto ao defensor do pobo, por suposto, en un momento determinado, eu entendo que un veciño ou veciña, se intenta solucionar o problema aquí e non ten resposta, pois para iso existe o defensor do pobo. Aquí houve persoas que foron directamente ao defensor do pobo. Iso non é razonable. Primeiro tras que vir aquí e ver se hai solución e se non, pois recurrir. De todas formas, casi animo a outros veciños que presenten todas as queixas ali, que as manden todas ali ao defensor do pobo e que deben de traballo como nos dá a nós, cousa que non facían con vos tampouco, porque no goberno anterior hai escritos do defensor do pobo que chegaban aquí e dormían os sonos xustos. Agora chega un e os 15 días xa nos están reclamando que lle contestemos, os 15 días que lle contestemos. E antes non facían así. E vamos a recabar os datos e vamos a facerlos públicos de todos os requerimentos que fixo o valedor do pobo anteriormente, que era un home, e que non se contestaron de aquí. E non recibiron ningún requerimento por parte do valedor do pobo. A valedora do pobo non é unha persoa, digamos, completamente independente políticamente, por desgracia, e o que fai, pois é lo mismo que fai esa veciña, acosarnos con escritos continuamente e con requerimentos. Está no seu dereito, marca lei, os 15 días, etc. Antes non o facía, agora o fai e nos cumpliremos coa lei na medida das nosas posibilidades e contestaremos os seus escritos como estamos obligados a facer. Yo solo, hombre, pero curioso de siempre, que al final la culpa es de los de atrás, la culpa es de tal. Yo creo que usted es el alcalde, usted tiene que cumplir. Si puede, si no puede, no puede, si puede cumplir, no, si el valor del pobre es más exigente o menos exigente, requerimientos lo que usted quiera. Así que al final lo que estamos hablando es de un problema de un vecino, o de varios vecinos. Entonces yo creo que a mí que el valedor sea más exigente o no, si usted se suele sirve de disculpa con los vecinos, que si le sirve de disculpa para no resolver, pues nada, pues oiga, eso es lo que está diciendo, nada más. Yo no hablo nada, es usted que hace las manifestaciones, si le parece mal que se les comente, pues oiga, no las haga. Yo me sigo los plazos del valedor, lo que me preocupa es los vecinos, los problemas que hay, y que oye, es un problema que es recurrente, que hemos venido varias veces con él, y no lo encuentro, nada más. Ben, votos favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Aprobouse. Pasamos á seguinte moción, que é punto número 8, moción do Partido Popular para reducir o tipo de gravamen sobre o valor catastral dos inmóveis. Ten a palabra o voceiro. La moción tiene, bueno, desde los últimos años, a raíz de la revisión que se hizo de las valoraciones y del padrón de propiedades en el catastro, pues ha ocasionado, y lo que ha llevado es un incremento de la recaudación del impuesto, como es lógico por el sector de valoraciones y la valoración de propiedades que estaban sin dar de alta. Y entendemos que oye, ese mayor esfuerzo que han tenido los vecinos que soportar durante unos años para hacer frente y incrementar una recaudación que en su momento era escasa, pues tiene que tener hoy su reflejo en una reducción del tipo de gravamen que se aplica a este tipo de impuesto. Entonces lo que proponemos es reducirlo en 5 puntos para que ese esfuerzo de los últimos años se vea un poco compensado, siendo conscientes de que es una reducción a la recaudación del Concello, pero también queremos y somos realistas de que nosotros somos
Preferimos que el dinero esté en el bolsillo de los ciudadanos para que elija directamente de lo que tiene o no que hacer y, sobre todo, para tratar de igualarnos en la carga impositiva con el resto de los concellos que son limítrofes. Y aparte, pues, es el tema de la rescisión del contrato de asesoramiento que había con una empresa, el Catastro, y sobre todo que se dio en la última revisión, las últimas notificaciones, cuando todos los vecinos, al recibir las notificaciones de distintas valoraciones, pues lo que tuvieron que hacer es contratar por su parte ese asesoramiento, incluso desplazarse por la oficina de Catastro para hacer las averiguaciones y las correcciones necesarias suficientes que ellos entendían sobre esa valoración. Por eso volvemos a proponer que se contrate una nueva empresa. Nos aclararon en la comisión informativa del pasado martes para que ese asesoramiento se siga prestando, se siga haciendo una labor de seguimiento y control de todas las propiedades para seguir incrementando la recaudación, sobre todo poniendo en valor y haciendo aflorar esas propiedades, esos bienes que están sin declarar y conseguir incrementando, por un lado, o eliminando esa bolsa de posibles incidencias y que nos permita seguir bajando el tipo de gravamen para poder igualarnos algún día a nuestros municipios vecinos. Concello Socialista. Eu, antes de continuar falar da moción, quixera que me aclarara un singular e un plural. O acordo de reducir o tipo de gravamen do imposto de bens inmobles do 0,49 actual ao 0,44. Este ano e no sucesivo. O sea, quero saber se iso é un error de impresión ou se é un plural este ano e nos sucesivos reducilo, o sea, este ano e nos sucesivos reducilo, o sea, a ver, este ano e nos sucesivos reducilo, e nos sucesivos, o sea, en los sucesivos, eu creo que sería, eu digo porque non ten lugar a decir este ano 2017, 2018 e no 2019 só volvemos ao 0,49 porque é ano electoral. É que eu, a ver, eu quixera que me puntualizara, claro, bueno, pero digo, a ver, se está pensado de unha maneira, eu digo, este ano en nos sucesivos, en plural, reducilo, para equiparalo. Explique o voceiro, si quere, pero entendo que se refiere a este ano 0,44 e nos sucesivos irá chegando ao 0,4. Pero en claro, Mira, si me permite, literalmente dice reducir o tipo de gravamen do imposto de bens inmóveis do 0,49 actual ao 0,44 este ano e no sucesivo reducilo para equiparalo ao tipo impositivo dos concellos do noso entorno. É no sucesivo, que o ano que ven. E no seguinte saberemos se reducimos ou incrementamos. Pero eu o que propoño é este ano baixalo porque realmente non podemos, non é serio e responsable solicitar unha baixada de 9 puntos en un ano porque na recaudación municipal tería unha incidencia moi notable, pero sí que creo que temos que ser conscientes do esforzo que hemos feito e que podemos baixar 4 ou 5 puntos en o sucesivo e ir estudiando a forma de baixalo para tratar de equipararnos e igualar o que eso que se trata de. A ver, a aclaración, así verbalmente pode pasar, pero eu creo que escrito nos sucesivos estaría para que non dé lugar a ninguna interpretación pois futura, nos sucesivos, o sea, este ano que ven ou dentro de 4 máis, o sea, non sabemos o que vai pasar e, por tanto, tampouco sabemos se o 0,44 vai estar ben, se nos vamos a enriquecer todos e queremos pagar máis, o sea, eu lle agradecería que se non lle ven a mal poñer un plural aí, dúas eses, que non, máis que nada para que non dé lugar a malas interpretacións, porque eu esta moción estou de acordo con ela, porque sempre se dixo, o sea, o Partido Popular, cando estuvo aquí, cando estuvo gobernando, fixo unhas valorizacións na época da burbuja inmobiliaria, uns valores catastrales, en moitos casos, non en todos, pero en moitos casos, excesivos en tempo que, claro, os inmobles estaban sobrevalorados. Quer decir que, bueno, os tipos despois vas a pagar en función do valor catastral. Eu digo sempre, o valor catastral é o 50%, o sea, o 100% do valor real se supón, a ver, non me estou explicando, o 50% do valor catastral
con outro 50% máis sería o valor de mercado desas vivendas. E a día de hoxe, con ese 50% tal e como están valoradas en catastro, non se é capaz ni siquiera de poñer no mercado a venta moitas ou algunhas das vivendas deste pobo, non? Desde logo tamén hai sentencias judiciais que en outros casos pois está pasando, non? Que se compran pisos e se compraron pisos con un valor moi superior e despois os concellos ainda queren comprar as plusvalías sabendo que ao mellor se vendeu pola mitade do que se comprou. A min, o sea, me parece ben ir reducindo a cantidade a taxa do gravamen. Eu creo que está moi inflado o IBI en este pobo, é certo que son os ingresos propios dos concellos e, bueno, pois, supón ter que buscar e xestionar noutras institucións, pois, ao mellor, eses cartos que se perden pois por baixar a taxa actual do IBI. Pero as familias, a ver, estamos levamos tempo, non estamos agora en situacións de crisis, en situacións, pois, bueno, pois, con o mellor con traballos, pero con traballos que a xente ainda sigue sendo pobre, é que a mí me parece ben esta moción de reducir o gravamen bueno, pois nada, non vou votar afirmativamente. Gloria. Ben, encontrámonos aquí no fondo desta cuestión subidas que veñen desde 2011, a veces no propio valor dos inmóviles. De feito, en 2011 e 2012 sufrimos varios catastrazos desde o Goberno Central. Algúns deles buscando unhas coartadas máis que complicadas, como era non deixar impune a evasión fiscal. De calquera maneira, nos parece dentro do BNG que aquí do que se trata moito é do problema de financiamento que teñen as administracións locais. Desgraciadamente, pero humanamente os concellos, os axuntamentos, incluso os axuntamentos pequenos como os nosos, teñen que facerse cargo dunha serie de servicios que deberían estar contemplados pola Comunidade Autónoma ou polo Goberno Central. Ou, polo menos, xa que se quedan nas mans encomendadas da administración local, que se houbera un reparto equitativo de cartos de fondos que permitiran facer con cuidado e con atención dar esos servizos. Nunha situación que durou anos, donde aquí se facían casas por todos os sitios, entendeuse de que a mellor forma de financiar aos concellos era precisamente en base a esas licencias de construcción pagando despois os IBIs a esos lugares, sobre esos lugares. É difícil opinar ao respecto. Estamos de acordo co común ou co base importante da moción e tamén co que di a voceira do PSOE de que é necesario nestes tempos de agotamento das economías familiares tratar de rebaixar todo o que sexa posible as cargas impositivas que temos, pero tamén é certo que necesitamos darlle ás administracións locais e á xente que vive en estes concellos os servizos que se merecen e que necesitan e que non son garantidos en absolutos por os mesmos partidos que aumentan valores artificialmente e despois solicitan baixas repentinas desos mesmos esforzos, desos mesmos impostos. Polo momento, para a primeira intervención, isto é o que temos que decir. Ben, sin entrar no fondo de se é necesario baixar o IBI ou baixar outros impostos, primeiro me gustaría facer un histórico do que pasou neste Concello. A ponencia de valores a fai o Estado, non fai o Concello. No seu momento fixo no 2012, estando gobernando o Partido Popular. Claro, aquí non se pode falar nada do atrás, pero é que se neste momento non é xusto recordar o que se fixo, no 2012 era o 0,4 o tipo impositivo que había no Concello da Pobra do Caramiñal. Normalmente un Concello, cando fai a ponencia de valores, é cando reduce. Nese caso non era necesario porque estaba xa bastante baixo. Pero o que fixo o Partido Popular o ano seguinte foi subilo o 0,49, é dicir, puso o tipo actual xusto despois da ponencia de valores que tuvo lugar no 2012 e mantiveron ese tipo de 0,49 ata a actualidade, ata que deixaron o goberno.
E agora pretenden que sexamos nós, durante o noso goberno, os que compensemos aquela subida naquele momento, que era cando tiña que facerse, ou seja, a desfachatez é tremenda, vamos. Primeiro, cando había que facelo non o fixeron, e agora pretenden que o fagamos nós cando estamos nós gobernando. Ben, nós podemos valorar a posibilidade de baixar o tipo impositivo do IBI, pero non queremos facer de forma, pois, para nada sin razonalo, sin estudialo, sin ver as consecuencias directas que terán os orzamentos e que terán a cidadanía, e non nos parece oportuno para nós desta maneira. Primeiro, sinalar unha cuestión. O 2017 xa non se pode baixar, en todo caso será o 2018, que sei, non se podrá aplicar. Eso é unha cuestión tamén importante para sinalar. O IBI é un imposto que recauda o Concello e que recauda de forma bastante eficiente, porque están domiciliados, etc. Hai outros impostos que resultan máis difíciles de recaudar e que tamén moitas persoas pagan, outras ao mellor non tanto e temos que estar reclamando, etc. E suponen un traballo inxente para o Concello. Con este razonamento, a donde quero chegar? Pois que ao mellor non é o imposto que temos que baixar se queremos rebaixar a carga impositiva nos cidadáns e nos cidadáns da Pobra, na cidadanía da Pobra. Ao mellor podemos baixar outros, ao mellor podemos baixar algúns que teñen que ver co sector comercial para facilitar a instalación de novos comercios e de novos negocios no noso Concello. Ou, ao mellor, temos que mirar o tema do lixo ou outro tipo de impostos que pagamos todo o mundo por igual, mentre que o IBI é un pouco progresivo, porque canto máis grande a vivenda, máis se paga. Eu teño aquí a lista de concellos, sinalar que o noso é baixo, o tipo impositivo do 0,49 é baixo. Solamente hai 33 concellos na provincia de Coruña que o teñen máis baixo que a Pobra, 33, son 93 os concellos da provincia. Hai 23 concellos que o teñen por encima do 0,6. As comparacións non se poden facer, nin tan sequera en función do tamaño do concello, incluso nin da cor política, nin de nada, porque cada un obedece a un histórico e as distintas políticas que desenvolve cada un dos concellos, a súa riqueza, a cantidade de vivendas que ten en cada sitio, cada un ten a súa idiosincrasia, pero creo que é importante sinalar que estamos 2/3 por debaixo do máximo, xa temos un tipo impositivo bastante baixo. Cal é a postura final deste goberno e que propón o pleno? Pois o que propoñemos é non aprobar esta moción e si emendala co seguinte acordo, que vou a trasladar. E un acordo dado que non existe esa urxencia, porque este ano non é posible aplicalo, teria que ser para 2008, o acordo é que primeiro os servicios técnicos municipais realizarán un estudo da carga impositiva actual e as posibles modificacións na procura dunha maior eficiencia na recadación e unha maior progresividade naquelas figuras tributarias que sexa posible incrementarla. O Goberno municipal constituirá durante o primeiro trimestre do ano unha comisión con representación de todos os grupos municipais para a avaliación de dito estudo e propoñer os cambios que se consideren necesarios. Se ao final o que se considera necesario é baixar o IBI, baixaremos, se o que se considera necesario é outro tipo de medida, o faremos. Pero creemos que non se pode facer a lixeira este cambio no ano que nos vamos a facer cargo da piscina municipal, ou cargo de alguna maneira, ou ben sacando unha nova concesión ou sacando ou municipalizando, pero vai significar un gasto a maiores, porque sabemos, e os señores da oposición o saben, que a piscina é deficitaria, ese déficit a día de hoxe o asume a empresa concesionaria que é Viacua, pero de aquí en diante, do 31 de maio en diante, vai ter que ser o Concello dunha maneira ou outra, se é unha concesión terá que pagar un canon a unha empresa por a cantidad que sexa, se é municipalizando, pois incrementará os gastos. Cando dicíamos eso, tamén será importante saberlo. O centro de día, por fin, esperemos que se cubran todas as prazas e significará tamén un incremento nos orzamentos. Por tanto, é un ano no que se vai incrementar o gasto importante nos orzamentos do Concello. E o mellor non é o máis apropiado para facer unha rebaixa que estamos falando de uns 200.000 euros que deixa de ingresar o Concello, porque deixa de ingresar a propia recaudación e despois tamén afecta aos impostos que veñen do Estado, que nos los dá tamén en función da carga impositiva do esforzo fiscal que se chama que fai o Concello. Incluso o plan único, o plan de diputacións, criterios POS que se chaman, tamén teñen en conta o esforzo fiscal e tamén significarían unha reducción, ao mellor non moi significativa, pero tamén unha reducción para os ingresos do Concello. Por lo tanto, reunámonos, valoremos, estudiemos, conocemos as consecuencias exactas do cambio que se pode propoñer,
y a partir de ahí, con calma, porque ya digo que este año no se va a poder aplicar, en todo caso sería para 2018, tomar las medidas que consideremos oportunas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bien, yo coincido en que realmente la valoración que se hace de las bienes no los hace el Concello, sino que lo hace la Administración Central. Podemos estar más o menos de acuerdo con ellas. En el momento que ocurre, sí que soy consciente de que cuando se hizo el cambio de tipo impositivo de gravamen en el 2012, fue por una circunstancia puntual donde el Partido Popular en aquel momento que gobernaba manifestó, y así se refleja en el acta, que se respondía a un incremento que era temporal, necesario, en ese momento imprescindible, porque era un momento de recaudación donde muy bajo y donde las necesidades eran, pues oye, grandes, porque realmente había que cubrir muchos problemas a nivel social, económico y sobre todo la crisis que hemos sufrido y que seguimos padeciendo. Creo que lo que proponemos sigue siendo algo sensato, porque hemos pasado una recaudación en 2012 de 1.054.000 euros al último dato que yo tengo, que es del 2015, de 1.415.000, no sé el 2016 la ejecución que hay, si no estén los datos actualizados o no, pero sí que hemos tenido un incremento de cerca de un 40% en 4 años. Y creo que hoy ese esfuerzo, que es importante, los vecinos tenemos que ser conscientes, como si ya se planteaba en aquel momento, que era una suba temporal y condicionada por unas circunstancias concretas, repercutirlo y devolverlo. Sé que es un trastorno. Somos conscientes de que se va a interpretar o se puede interpretar, como interpreta el alcalde, como una actuación política, interesada, no sé qué, porque no estamos en el gobierno. Mira, si fuera así, lo hubiéramos propuesto el año pasado. Porque somos gente seria y responsable, sabemos lo que es. Porque sabemos que al final algún día, no sé si nosotros, pero alguien volverá a gobernar. Y tendrá que lidiar con todo lo que es complicado, que es la administración, y el dinero nunca sobra, siempre falta. Pero les vuelvo a decir, somos de los que estamos convencidos de que el dinero donde mejor está es en el bolsillo del que los gana. Hay que pedir un esfuerzo a los vecinos, hay que pedir un sacrificio, pero también tiene que ser medido, recompensado en su momento. Hemos incrementado la recaudación en cerca de un 40%, en 400.000 euros, y creo que haya. Las circunstancias nos permiten, gracias a Dios, poder bajar ese tipo impositivo y, oye, ya no, le vuelvo a decir, que si fuera interesado le hubiéramos propuesto 0,40 y no 0,44, sino que, oye, proponemos algo que es serio. Contando de que esto al final, pues será el año 2018, que ya sabemos que era el 2017, y que hoy la siguiente bajada será cuando sea. Somos gente seria y responsable. Entendemos las dificultades de todo, pero también entendemos que quien paga todos los días los impuestos está pasando sacrificios, y creo que el esfuerzo que se ha pasado desde el 2012, cuando además ese acuerdo en su momento, ese acuerdo en ese momento ya se ponía de manifiesto que era temporal y necesario, pues ahora es necesario y es asumible la reducción suficiente para hacerlo. Portavoz socialista. Bueno, eu creo que está ben baixar a taxa. Eu, de andar pola rúa, cando é o mes no verán, cando se paga o IBI, a xente realmente queixase moitísimo polos recibos, non, que se din da contribución. A xente, fai un esforzo e incluso moitos piden, deixamo, aplázamo, espera que cobro, o sea, con moito sacrificio. Eu creo que isto vai axudar a todos os veciños. Pois non é moito, non vai a repercutir, cando non hai, o pouco é moitísimo. Polonia. Bueno, primeiro podo preguntar algo sobre a emenda. Os acordos sustituen, os que ustedes propoñen sustituen o acordo proposto polo PP. Sí. Non consideran a necesidade de, en caso de que se aprobara a súa emenda, incluir tamén a contratación da empresa que estaba dando a autorización en empresaria. Sí, pero... Ben, sí. Como de contratar a empresa, sí, pero... Bueno, pois volvemos a decir o que máis ou menos dixemos ao principio. É unha pena que fai un pouco miramos por unha moción que presentou un BNG ao respecto de tratar de cobrarlle a unhas empresas unha taxa para axudar a medrar os ingresos dos concellos, e curiosamente non foi aprobada por unanimidade. Non sei se esas fotocopiadoras de tridimensionales fan
cartos máis válidos. É unha pena, por tanto, que por unha parte renunciemos á posibilidade de aumentar os ingresos e por outra parte reduzcamos tamén os propios do Concello, pero tamén é certo, e nos queremos estar, e estamos cerca dos veciños, e nos parece significativo de algún lugar máis, de algún outra organización, de algún outro lugar que hai que escarbar para correxir si acaso se dá esta perda de ingresos, pero nós estamos por que os veciños traten ou teñan un mellor tratamento no pago de IBI no futuro. Ben, en canto da empresa, que antes esquecín comentarlo, a empresa que tínhamos contratada rescindiu o contrato, xa se explicou na comisión informativa e por eso ahora temos que sacar unhas novas bases de contratación que levan certo tempo, pero por suposto temos intención de facelo e de volver a dispoñer dese servicio para todos os veciños e veciñas. El dinero donde mejor está en el bolsillo dos contribuyentes, a ver, é relativo, porque nos demanda moitísimos servicios e esos cargos tienen que salir de algún lado e evidentemente salen do bolsillo de todos os veciños, do meu incluído e de todos os que estamos aquí presentes. Por lo tanto, é moi demagóxico afirmar que baixamos os impostos para que a xente sexa máis feliz, e igual non é así, porque a xente tamén é feliz cando ten as estradas en bo estado, cando ten un centro de día, cando ten un polideportivo en bo estado, etc. Podemos seguir así hasta o infinito. Por tanto, repito, hai que ter en conta os gastos que se vai a enfrentar o Concello este ano e que a día de hoxe non podemos todavía nin valorarlo, porque non sabemos exactamente canto nos vai a costar a piscina, si podemos saber si se cubren todas as plazas do centro de día, canto nos vai a costar exactamente, e unha subida importante con respecto ao ano anterior. Despois, cando cheguen os orzamentos, falaremos de obras e actuacións necesarias, falaremos de todas as mocións aprobadas e aí hai que facelas de alguma maneira. Aos veciños, a xente repercútelle, pois, de unha maneira máis ou menos importante. Unha persona que pague 200 euros de contribución pasará a pagar 180, son 20 euros. Bueno, pois, unha familia que este pasando mal, pois pode ser importante. Para o Concello significan 200.000 euros menos de recaudación e un golpe tremendo á capacidade de actuación no vindeiro ano 2017, bueno, no 2018, cando se ve, a baixar así se dá. Por tanto, estudiémoslo con detenimento e se queremos baixar 100.000, baixamos 100.000, se queremos baixar 150, baixamos 150, pero asustando e tendo en conta todos os gastos precisos. Pagamos ese estudio e retrasarlo un ano, penso que non, uns meses hasta que tengamos o acordo preparado, non ten maior problema. Por tanto, mantemos a emenda. Partido Popular. Bien, yo reiterarnos en lo que decimos, sigo creyendo que la administración es importante que tenga que gestionar los recursos, que lo importante es hacer gestión para conseguir recursos donde a veces son escasos, pero eso no quita que a quien tengamos que siempre estar sacando los recursos es nuestros vecinos. Creo que, vuelvo a decir, que hay que reconocer el esfuerzo y el trabajo que han hecho para adecuarse en su momento dado, pero también viendo la diferencia de recaudación que tenemos los últimos 4 años, desconociendo el del 2016, es un incremento importante y creo que es justo que tengamos esa historia cuando además en su momento el Partido Popular se comprometió a hacerlo porque realmente era algo que era temporal y necesario en su momento. Creo que la demagogia es, en esa misma comisión de gobierno o ese mismo pleno del 2012, el alcalde hoy presente votó lo contrario, diciendo que no se podía subir y hoy tal. Yo entiendo que las dificultades de estar ahí y la realidad de que a veces nos lleva a ver las cosas de distinta manera, pero el esfuerzo tiene que ser de todos y creo que los vecinos se merecen que nos vayamos adaptando, igual que lo vuelvo a decir. Soy consciente del esfuerzo económico que eso supone y por eso tampoco no hemos sido imprudentes y somos conscientes de lo que ha ocurrido. Y vemos cada año que realmente la recaudación no más. Creo que es por lo que hay que recaudar más dinero, pero sí bajando los tipos impositivos para que todo el mundo sea tratado igual, de la misma manera en todo nuestro entorno. Efectivamente, os tipos impositivos, a lei permite que sexan variables, porque podía poñer o goberno un tipo fixo para todo o mundo e non podíamos tocalos. Se fan variables, precisamente para que cando faz unha poñencia de valores, unha regularización, pois o axustes ou baixes, e a medida que a xente vai adaptando as economías ao novo pago, va subindo. Iso foi o que se tuvo que facer no 2012, deixarlo no 0,4 e ir subindo paulatinamente ao largo dos anos para que a xente non sufrira un golpe. Non se fixo, e ora o golpe lle pretenden dar ás arcas municipais. Eso é a cuestión. Pero bueno, nos vamos a manter a emenda e se hai acordo para negociar e chegar a un estudio perfecto, pois, ben. Votos a favor de incluir a emenda na moción?
Como? Votos por... No, 4 son. Votos en contra. Non se inclúe emenda. Votos a favor da moción. Perdón, sí. Perdón. En todo caso, non queda aprobado definitivamente, aquí Rubén, que para aprobar a subida ou baixada do IBI sempre son necesarios os informes pertinentes de intervención, que o cual isto non aproba nada, sino que se aprobará no seu momento cando se estén listos. Pero, votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ben, apróbase a moción e pasamos ao seguinte punto do orden do día. Bueno, a última moción que do bloque, me parece, non? Sobre o contrato de Urbaser. Ten a palabra o voceiro. Sí, boa noite a todos e a todas. Esta é unha moción que presenta o BNG relativa a solicitar o cumprimento dende o Goberno Municipal á empresa Urbaser, o cumprimento do contrato que ten asignado con este Concello para a recollida e transporte de residuos urbanos. Foron moitos os veciños e veciñas que se puxeron en contacto co BNG a trasladar as súas queixas polos cheiros que moitos dos contedores verdes que recollen a fracción orgánica e de restos do noso Concello, pois os cheiros que presentan. Non é unha cousa que eu penso que calquer veciño e veciña da Pobra, con tal de que ande un pouco por determinadas zonas do Concello, pois comprobará que é unha realidade, non? Os cheiros estes dos contedores. O contrato coa empresa Urbaser recolle que se fará unha limpeza e desinfección destes contedores unha vez cada 45 días. É evidente que isto non se está cumprindo. Eu penso que todos, se nos fixamos un pouco, cando vamos tirar as bolsas do lixo, vemos que ás veces, cando se tiran as bolsas, se rompen ou queda así algunha mancha nas paredes do contedor e vemos como moitas veces esas manchas permanecen máis alá deses 45 días que, se cumplira o contrato, evidentemente non terían que estar. Ao mesmo tempo, no contrato que este Concello ten asignado con Urbaser aparecen unha serie de requerimentos a respecto o que é, por exemplo, o lavado e baldeo mecánico do casco urbano, que no prego de condicións, cando se saleu a concurso este contrato, falábase de facer cunha frecuencia mínima dunha vez ao mes. E tamén aparece o barrido mecánico, esas barredoras que todos vimos o primeiro mes que se asinou o contrato polo noso Concello, esas barredoras que van pola beira das beirarrúas, limpando tamén o lixo. Ese barrido mecánico tamén nos pregos do contrato aparecía que tiña que ser con unha frecuencia mínima dunha vez ao mes. Naquel momento, Urbaser foi unha das, creo recordar, unha das 6 empresas que se presentaron a este contrato, presentou unha serie de melloras que foron importantísimas agora a hora de que este contrato do lixo se de conceder a Urbaser. Entre esas melloras presentaban dúas a respecto do lavado e baldeo mecánico no casco urbano, de tal forma que, en vez de ser unha vez ao mes, como aparecía como frecuencia mínima do prego de condicións, Urbaser propuxo facelo 104 días ao ano, por tanto, unha millora de 16.000 e pico de euros máis o IVA correspondente. O mismo co lavado e baldeo, non? Lavado e baldeo mecánico, barrido mecánico, nas dúas condicións, Urbaser presentou unha millora de, en vez dunha vez ao mes, de 104 días ao ano. Vamos, 2 días a semana, imagino que estarían pensando en facelo o fin de semana. É evidente que isto non se está cumprindo. Eu, insisto, creo que a barredora mecánica a vin os primeiros meses despois de que Urbaser, efectivamente, tuvo o contrato e pasou un par de veces e non a volví a ver na miña vida a barredora mecánica por aquí polo Concello. E o lavado baldeo do casco urbano creo que só se fai
cando son as festas así máis importantes e o resto do ano os fan ás veces operarios municipais que non teñen nada que ver con Urbaser. Descoñecemos, evidentemente, o grau de cumprimento de outras cláusulas que aparecen no contrato e que son menos evidentes e observáveis no día a día polos veciños, pero, desde logo, con estes antecedentes, pois fainos pensar o peor, non? Por todo isto, o BNG o que propón o Pleno da Corporación é que acorde que o Goberno Municipal exixa a empresa Urbaser o cumprimento do contrato asinado co Concello da Pobra do Caramiñal, porque estamos seguros de que isto vai repercutir en beneficio dos veciños e veciñas e, sobre todo, porque é un servicio que estamos pagando nesas condicións. Nós estamos pagando, todos os veciños e veciñas da Pobra, unha recollida e un servizo que a empresa que está encargado deso está incumplindo o contrato. En caso de non ser atendida esa exigencia, nós o que solicitamos é que o Concello da Pobra do Caramiñal pois que tome as medidas oportunas ao respecto. O Ciro Socialista. Que estou de acordo coa moción, desde logo o dos contenedores cando máis se note no verán, que no verán non, nas festas non musicada e de outros a festa, polo tanto, non nada que obxectar. Señor Moncos. Bueno, en primeira parte, desde a nosa chegada ao goberno, bueno, pois nos interesamos bastante polo tema que conleva a recollida de basuras, polo tema do reciclaxe. O primeiro que fixemos foi reclamarlle á empresa que nos dera pois un mapa cos itinerarios que teñen que cumplir, cas fraccións onde están ubicadas, canto contenedores hai de cada estilo, dos que recollen o cartón, o plástico, incluso que a empresa que se recolle o cristal, que é outra distinta, tamén tuvemos conversas. Interesámonos e máis ou menos de maneira máis ou menos periódica, fomos mantendo reunións para facerlle chegar, por unha parte, esas queixas que a nos en certos momentos tamén nos chegaron, vale, sobre todo, pois, maioritariamente polo que estamos falando aquí, non? Polo cheiro, sobre todo, como decía a concelleira do PSOE, sobre todo se daba en verano, para facerlle chegar esas protestas, buscarlle solución, e tamén para, pois, darnos conta eles tamén das incidencias que se dan moitas veces na recollida de basura, non? Contenedores onde se botan escombros, que iso fai moitas veces que a máquina se estropee e que teñen que volver, deixar de recoller e volver máis tarde, pois cando botan o lixo no contenedor que non é, puntos que hai a veces de vertidos que non se fan correctamente, redes, nasas, etcétera, que pode ir nun contenedor, non? Nesas conversas que mantivemos, pois o que sempre facemos é exixirlle o cumprimento do contrato. É verdade que nós as condicións que a nós nos fixeron chegar non eran as que nomeaba aquí o concelleiro do BNG, nós non fomos realmente a ver o expediente de contratación que se fixo no seu día. Nós tiñamos pois outro documento onde había unhas condicións distintas ás que se nomean aquí, non? Evidentemente, nos vamos a exixirlle o cumprimento, vamos a manter unha reunión con eles próximamente e faremos un estudio pormenor do expediente de contratación, das cláusulas que nel se firmaron e, por suposto, pediremos que se fagan efectivas si cabe esa posibilidad. Popular. Non, estamos de acordo en que realmente o que hai que facer que as empresas que teñen contratado un convenio co Concello cumplan as condicións do mesmo. O mesmo recolle todo isto que plasma na moción do BNG, o normal é que se que o faga de forma eficiente. Nos en su momento se nos fixemos eco de que a falta de limpeza non son o noso Concello en outros parámetros, pero é importante, sobre todo, que as empresas que teñen un convenio cumplen, igual que o Concello ten que cumplir en sentido contrario. Bueno, Ben, pois, efectivamente, sorpréndenos o que acaba de dicir o Goberno de que a empresa les trasladara outras
outras cláusulas do contrato, porque este concelleiro que lles fala formou parte da comisión, da mesa de contratación desta, ainda conservo, desgraciadamente na miña casa padecemos esas costumes que teño eu de jardar todo, entón padecemos efectivamente ás veces problemas de espacio, pero teño jardadiños estes papéis e aparecen isto que acabo de decir como as condicións no contrato e as melloras que eles plantexaron. E tamén, para coñecemento e que quede guardado tamén recollido na acta deste pleno, decir que a cláusula quinta do contrato di que o órgano de contratación, a vista do importe do contrato e da súa duración e da súa naturaleza, o órgano competente para a contratación e tramitación do expediente de conformidade coa disposición adicional segunda da Lei 30/2007 de 30 de outubro de contratos do sector público será o pleno da corporación local. Así aparece na cláusula quinta. O pleno da corporación local será o órgano de contratación. E na cláusula 13ª dese contrato aparece claramente no punto de prerrogativas da administración que o órgano de contratación, polo tanto, o pleno da corporación, é o que ostenta as seguintes prerrogativas. Modificación do contrato por razóns de interese público. Polo tanto, é o pleno donde hai que facer as modificacións do contrato, interpretación do contrato, resolución das dúbidas que ofrece o seu cumprimento e acordar a resolución e determinados efectos deste. Estas dúas cláusulas penso que son importantes a ter en conta no asunto que estamos tratando. E o socialista? Señor Montos. Bueno, reitero que nós faremos cumplir os acordos que se chegou e intentaremos que a empresa cumpra os acordos aos que se chegaron. Creo que se necesita estudiar máis minuciosamente o expediente para aclarar certas dudas que xurden pois cando revisamos o expediente, xurdenos algunhas dudas. Creemos que as temos que aclarar, evidentemente nós sempre vamos a calquera empresa que teña vinculación co Concello e firma un acordo, un contrato, sempre lle vamos a exigir que o cumplan. E, bueno, creo que o noso voto en principio vai a ser a favor, estudiaremos os pormenores deste contrato e seguramente, pois, en algunhas das comisións de seguimento, pois, daremos conta da información ou dos acordos aos que se cheguen. Popular. Obrigado. Nada, simplemente agradecer, por lo tanto, o voto favorable dos grupos da corporación que así se manifestaron. Agardemos que, efectivamente, se faga cumplir ese contrato polo ben e beneficio de todos os veciños e veciñas. Ben, votos por a moción. Proba-se por unanimidade. Damos conta aos decretos da alcaldía e dos informes da alcaldía. Mocións de urxencia.
Si quieren explicar brevemente en qué consiste, despois votamos a ausencia. Pero brevemente, despois, si... Bueno. É unha moción interesándose polo actual deterioro en algunha de algún dos apartados ou de algún dos aspectos da Torre de Bermúdez onde arreglamos o Museo Valle Inclán, que pensando máis que é un dos grandes reclamos e dos grandes puntos de interés que ten este Concello. Presentámosla por ausencia e, por eso, pedimos o voso voto afirmativo a ausencia, porque cando tuvemos esta información da que falamos nos primeiros parágrafos, a pesar de que estaba na nosa axenda tamén a cuestión, decidimos presentala e xa estaba en ese momento fora de prazo de presentación normal. Por eso é que a traemos aquí hoxe polo procedimento de ausencia e esperemos que teñamos a voso voto afirmativo. Bueno, desde o goberno explicamos que non somos perfectamente coñecedores do estado en que se atopa, si quere explicarlo a concelleira, pero bueno, non consideramos que sea ausente, en todo caso, pero bueno, porque somos perfectamente coñecedores e xa temos previsto determinadas actuacións. Vamos a votar en primeiro lugar a ausencia. Votos a favor da ausencia? Votos en contra? Non se aproba entonces incluir esta moción na orde do día. Pasamos a las preguntas. Pregunta. Sí, mira, hai 3 meses o señor alcalde dixo aquí no pleno, comprometíase en 15 días pois a contestar as preguntas que lle fixéramos por escrito. Eu hai 3 meses que fixen 2 preguntas e ainda non me contestou ninguna. Non son 30 ni 40, son 2, senón ninguna. Pregunta supoño que se lle conteste, non? Non, eu contesto. Porque iso foi unha crítica. Se vai a contestar contra as preguntas, porque me igual, en cuanto me contesto, como que non. Bueno. Señor Moceiro. Sí, presentamos tamén, para que se nos contestara por escrito, unha pregunta que ademais recordaba unha pregunta tamén da voceira do PSOE, que ten que ver ca titularidade da Praza Manuel Escudís, non só polos motivos que se expuxeron naquelas mocións, senón porque tamén, pois sí, hai veciños que nos deteñen pola rúa e teñen problemas, están inquietos con algunhas das cousas que ali pasan e que algunhas das propiedades que ali teñen. Entonces, non recordo exactamente cando, pero desde logo xa fai un tempiño que a presentamos, seguro que a teñen no sistema informático, pero non tivemos a resposta, mas pedíamos que se nos informara por escrito, porque creemos que é unha cousa importante telo precisamente por escrito. Cando temos o informe técnico, pois contestaremos, pero non o temos todavía. Alguma pregunta máis? Sí. Vamos a ver, aínda que non temos a acta, pero como eu tomo notas, teño aquí anotado que no pleno ordinario do 24 de novembro de 2016 o BNG presentou unha pregunta neste mesmo apartado a respecto das axudas ao transporte
E a resposta por parte do alcalde e da concelleira Charo Varela foi que estaba en trámite e que a convocatoria ia ser inmediata. Entón, como non tivemos noticias ao respecto desde aquela, non temos constancia de que se fixera esa convocatoria, queríamos saber como está ese asunto. Ben, pois sigue sin facerse a convocatoria e depende do traballo de intervención, que temos un interventor acumulado que ven martes pola tarde e xoves pola tarde e o seu traballo é limitado. Hasta o 31 de decembro estuvo con conta xeral antes e despois con a execución dos orzamentos e quedaron cousas pendentes que está dando solución agora. Vamos todo o rápido que podemos. Alguna pregunta máis? Levantamos a sesión. Bueno, mira, máis. Hai que agardar, mira. De hecho, non guarda, sí. Vaya de tener.